días, chamo Musía e hoxe vou vos falar das 7 mortes. Este libro foi publicado por Carlos Vilasés con a editorial Galaxia no ano 2009. Sabou. É un libro moi interesante que te engancha dende a primeira páxina ata a última. Que sabou! E non eres capaz de deixar de ler. Ademais, encántame que este ambientado en lugar... Que sabou! Encántame que este ambientado en lugares reais de Galicia. Que carallo queres? Tapa os espellos. Quen es ti? Vou chamar a ambulancia. Teño un pedido na miña casa. Non sei como se chama. Lucía Román, vivo na avenida de Buenos Aires, 19, 7º piso.